Este tema necesitamos unha axudiña, unha axuda especial. Alguén que ademais de unha gran persona é un gran músico, non o merecemos aquí en Viva dos Pinedos. Un aplauso para Pedro Pascual. Hostia, no sabía que lo daba mal. Ya que me he comprado mi acordeón, joder. ¿Compró? Hello. ¿En qué rumbo es? A mí sí.